Tardes. Hola, boas tardes. Conseguiche recuperarte, chegar a tempo ao partido, teu partido técnico co Lugo, creo, hoxe. Nin idea, nin idea. Tres goles esta temporada no que levamos, xa máximo goleador do equipo, ningún desde os 11 metros, ningún desde penalti, que tamén é noticia. Moitos motivos de celebración a nivel persoal, persoal. Sí, pois non sabía, a verdad que había hoxe cumplido o partido 100, pois mira, non hai mellor maneira que sobre todo conseguindo a vitoria, con gol moito mellor. E bueno, sí, a verdad que sí que, bueno, por suerte puiden estar disponible para hoxe, e bueno, o míster decidiu antes do partido, bueno, que si facía falta ou el pensaba que era oportuno a miña saída, pois se fixera, decidiu que salise, metín o gol da vitoria e, bueno, por suerte saleu todo moi ben. O partido, desde o punto de vista do voso equipo, penso que mellor na primeira parte que na segunda, non? Sí, máis cómodos no campo. Sí, eu creo que sí, que, bueno, non che podo dicir os primeiros 15 minutos porque non os vin, que estaba dentro no vestuario, pero despois sí que é certo que as accións por fora xeneramos bastantes cousas por aí e creo que o equipo sabe o que ten que facer, por onde ten que atacar, no que somos fortes e bueno, creo que necesitábamos unha vitoria con portería cero tamén, que queiras ou non estaba penalizándonos moito, moitos erros individuais que tuvemos e bueno, pois a raíz de eso, pois mira, nesta categoría metendo un gol podes gañar, esa portería cero creo que tanto para nós como pa Fran tamén, que tamén é importante para el, a verdad que en ese sentido creo que temos que estar bastante contentos porque son aspectos que levamos semanas falando de melloralas, e, bueno, mira, hoxe conseguimos a portería cero, victoria, creo que o meu equipo merece. Incidindo no que acabas de dicir, lembro que dicías en Cartaxena, non imos marcar todos os días tres goles, viñades de gañar o Huesca aquí 3-2, por lo tanto, non baixar, tedes sempre un déficit aí, non? Por lo tanto, o que comentabas, fíxate o que o fútbol. Sí. Dos partidos con portería cero, catro puntos. É que eu creo que, bueno, non estou descubrindo a pólvora, nin sei máis de fútbol que nadie ao final son cousas lóxicas, non? Se tes a portería cero, con un gol podes gañar tres puntos. E nós, por sorte este ano, sí que estamos xerando, creo que máis opcións de remate, máis opcións de chegada, somos moi perigosos tamén en balón parado, que os equipos eso sábeno tamén, é un punto tamén no que teñen que ternos máis atención, e bueno, creo que en calquer momento podemos materializar ocasións e o equipo creo que en ese sentido, con esta portería cero, creo que ten que empezar a medrar en ese sentido para conseguir gañar máis partidos e máis puntos, non? Creo que tendríamos que ter máis puntos, se non fora por esos erros, mira, temos que poñer sentar esas bases para eso, non? Para ir escalando posicións que tres puntos en esta categoría costa moito gañalos e bueno, a nós tamén, non? Como a todo o mundo. Hola. ¿Cómo fue la semana? ¿Llegaste a pensar que no ibas a estar para el partido o lo pasaste mal? Sí, el jueves pensé que imposible porque entrené un poco con el equipo y no iba, no tenía muchísimo dolor y bueno, decidimos infiltrar y pincharnos el mismo día del partido y a ver cómo iba y bueno, en el descanso más o menos tenía buenas sensaciones, ayer un poquito mejor que el jueves y bueno, y le dije al míster que si me necesitaba que estaba ahí y bueno, pues se decidió por mí y salió bien porque la verdad que en caliente me fue un poco mejor, pero bueno, con dolor, pero dentro de lo que cabe es soportable. ¿Qué nos dices de la acción del gol? Bueno, muchos rebotes, te cae muy rápido, tienes que pegar cruzado donde puedas. Sí, ya te digo, no, creo que somos muy peligrosos en esas acciones y si no hacemos un remate limpio, creo que también somos ganadores en acciones de que caiga por allí, que hay lío y mira, yo no sé la verdad ni cómo me cayó, sé que controlé y le pegué rápido y bueno, ya en cuanto la controlé ya sabía que si le pegaba bien podía ser gol y bueno, por suerte fue así, tres puntos y mira, muy contentos. Noraboa, Manu. Gracias. Que valoración fas da presenza de público 2675, 540 máis que o día do Zaragoza? Bueno, sabíamos que en ese sentido nós tiñamos que darlle un puntiño máis, porque sabíamos que era un día especial para a cidade. Unha hora moito mellor que as últimas datas que estábamos xogando moi tarde, 8:30, 9. Un día bo tamén, que tamén influye para todos. Bueno, creo que se daban todos os alicientes para que nós dar un puntiño máis á nosa afición, que somos os que somos, pero incluso xente ca que xoguei do Girona me decía que antes do partido que aquí que é complicado competir, complicado sacar puntos, e, bueno, eso é gracias tamén á labor do equipo, evidentemente, pero a xente axúdanos moito e creo que bueno, tanto a nós como a eles e a todo o que rodea o club venlle moi ben esta vitoria, porque xa che digo que hoxe non viña un rival calquera, que é un equipo por individualidades moi moi bo, e bueno, creo que temos que darlle o valor que ten a esta vitoria. E por outra banda, antes no análise do partido falabas de que non puideches ver 15 minutos do partido, era porque estabas probándote precisamente ou? Sí, bueno, porque chegou a persona que me tiña que pinchar en ese momento, e tamén tiña que facer un vendaje, e bueno, esos primeiros 15 minutos pois vino desde dentro, pois con ui, casi, tal cual, bueno, con eso de que non sabes que está pasando, e bueno, é a primeira vez que me pasa, pero bueno, había que pinchar nun momento xusto para que si ao largo dos 90 minutos saíse para ter esa zona un pouco máis anestesiada ou menos dolorida, e así foi.